princesas sempre son guapas, delicadas, sorrintes e cantan ben. E por que os príncipes nunca son baiciños, tímidos ou temerosos? Por que todas as rapazas do reino compiten polo amor dun príncipe como se non houvese outra cousa que facer? Tantos anos escoitando as mesmas historias de príncipes e princesas e aínda non as entendo. É sempre a mesma historia. Aquela na que un príncipe e unha princesa coñécense, namóranse, casan, viven felices e comen perdices. Os personaxes da historia sempre son persoas guapísimas. A princesa é delgada, ten longos cabelos e a súa beleza é a envexa de todo o reino. E o príncipe alto, aposto e monta un cabalo veloz. Historias nas que o príncipe salva unha princesa que sempre ten un montón de problemas. Xa sexa porque está enfeitizada por unha bruxa malvada, porque está pechada nunha alta torre ou porque está escravizada pola súa madrastra. Historias na que o amor ten o poder de mudalo todo. Xa sexa convertir ras ou bestas en príncipes azuis. Historias nas que o príncipe e a princesa namóranse nada máis verse, aínda que máis de unha acabe de despertar dunha langa siesta sendo bicada por un descoñecido. Que susto, non? Que digo eu que se me queres dar un bico, tesme que preguntar primeiro. Soache o conto, verdade? Seguro que ti tamén soñaches algunha vez con vivir nun palacio, ter moitos traxes e moitos vestidos, moitos cabalos. Pero na realidade non todo é tan bonito como non o pintan os contos. A realidade é que as protagonistas destas historias pasan o día coidando das persoas que teñen ao seu redor, limpando, cociñando, e ao final do día aínda teñen enerxía para cantar cos pasariños e sorrir. Pero algunha vez te preguntaches cales son os desexos destas mulleres? Porque, a ver, eu non me creo que Brancaneves quera estar todo o día cociñando e limpando para 7 ananos. Tampouco me creo que Bella, que di que quere coñecer o mundo e vivir mil aventuras, confórmese con vivir nun palacio con bestia. As princesas destas historias teñen soños. Elas soñan co que a súa vida cambie, con que chegue esa historia de amor que resolva todos os seus problemas. Pois que aburrimento, non? Eu mellor casi prefiro ir pensando en como resolver aquelas cousas que non me van ben e pensar en como facer realidade aquelo que desexo. Porque a realidade é que unha soa persona, un príncipe azul, non vai acabar cos meus problemas. Para iso precisamos estar rodeados de moitas persoas que nos axuden e nos apoyen. Nas historias de amor sempre hai unha persona que lle trata de poñer as cousas moi difíciles á protagonista. As malas. Úrsula, Maléfica, Grimelda, todas elas mulleres solteiras, maiores, ciumentas, que lle teñen moita envexa protagonista por ser máis guapa que elas. Pero a ver, eu non me creo que Maléfica este enfadada por non ter sido invitada a unha festa. Vamos a ver, Maléfica é maga, é capaz de convertirse nun corvo, nun dragón, é intelixente. Como lle vai importar ser invitada ou non a unha festa con todas as cousas que ten ao seu alcance? E a ver, que tampouco me creo que Grimelda, máis coñecida como a raíña mala de Brancaneves, este ciumenta de Brancaneves por ser máis guapa que ela. Grimelda ten un espello parlante, envenena mazás e é capaz de convertirse en quen ela queira. Por iso, se eu teño que elexir entre beleza e superpoderes, teño claro, quédome cos superpoderes. Toca falar dos protagonistas das nosas historias, non si? Os príncipes, esos rapaces fortes, valentes, exitosos, que están dispostos a librar 1001 batallas, a plantarlle cara ao medo e á morte porque teñen unha importantísima misión que cumplir: salvar a princesa herdeira do trono. Pero a ver, que eu non me creo que o príncipe, por moi valente que sexa, non lle entre un pouquiño de medo se ten que loitar contra un dragón que bota lume pola boca. Eu, se fose príncipe, trataría de dialogar co dragón, chegar a un punto en común, e así ninguén sae ferido. Ou se fose príncipe, tamén pediría axuda ao resto da xente do reino, que cada un e cada unha poña o seu gran de area, e así será máis fácil solucionar o problema, non?
porque a verdade é que pedir axuda nunca é de débiles, o contrario, é de persoas valentes. Porque nin as princesas teñen que esperar sempre a ser salvadas, nin os príncipes teñen que ser sempre os salvadores. E ademais, que iso de salvar a princesa? Que se o problema era darlle un bico de amor, pois podería terlle dado calquera. Porque non me creo eu que chega o príncipe, ves aí a princesa dormindo, enamórese dela. Cando falamos de historias de amor, sempre pensamos en historias de príncipes e princesas que se enamoran, casan, viven felices e comen perdices. Pero amor é moito máis que iso. O amor existe, por exemplo, entre compañeiros e compañeiras de clase. Algunha vez pensaches en todas as persoas que te rodean, te queren e te coidan, as que coidas e queres? A min, gústame pensar, por exemplo, nas miñas amigas e amigos, na miña familia, nos meus compañeiros e compañeiras, como unha rede. Na miña rede, todos e todas damos e recibimos aquilo que precisamos para ser felices. Unha única persona nin nos completa nin nos dá todo aquilo que precisamos para ser felices. Por sorte, estamos rodeados e rodeadas de moitas persoas diversas que nos aportan cousas diferentes. Por iso, se alguén che fai mal, recorda que hai moitas outras persoas que te queren ben. Non fai falta intentar cambiar a esa persoa, porque nós non somos os salvadores nin as salvadoras de ninguén. O amor non muda os nosos defectos. Eso depende de nós mesmos e de nós mesmas. Que por moito que biques, nin as ras, nin as bestas convírtense en príncipes.